A Plataforma en Defensa da Sanidade Pública do Barbanza entrega no Concello da Pobra máis de 3.000 sinaturas que foron recollendo nas últimas semanas. Reclaman a Consellería de Sanidade a cobertura de todas as prazas médicas e a apertura do PAC en quenda de tarde. Que tal, saudos? Desartellado un grupo criminal itinerante o que lle atribúe multitude de delitos de roubo e furtos de dispositivos móviles en toda Galicia. A investigación realizada no marco da denominada Operación Galaxia Aimalum, na que tamén participou o posto principal de Boiro, permitiu esclarecer uns 200 feitos delitivos. O valor dos efectos subtraídos supera os 200.000 euros. A Xunta cederá o contrato das obras de humanización de Palmeira a outra empresa. Toma esta medida ante a imposibilidade da xudicataria de continuar cos traballos polas graves dificultades económicas que atravesa. Xa falta menos para que a comunidade educativa do Colexio San Clemente en Caldas vexa rematadas as obras de reforma que se están a executar no centro. Os traballos están a piques de finalizar despois dunha actuación que roldou os 440.000 euros de orzamento. Atendan unha triempanada para conmemorar a gran final das Series Mundiais de Triatlón de Pontevedra. É o produto no que está a traballar unha das empresas colaboradoras na organización da cita Panaderías Acuña. Será unha edición limitada que só estará disponible durante a semana das probas deportivas. E o sabor das Rías Baixas chega a Vilanova. A campaña da Deputación de Pontevedra promociona dende este venres a gastronomía da provincia na Praza dos Olmos. Ali estará instalada a todo domingo a food truck onde veciñanza e visitantes poden achegarse para degustar petiscos inspirados en festas gastronómicas e produtos típicos das Rías Baixas. Pois con este menú, empanada e petiscos incluídos, comezamos as novas. A Garda Civil e a Policía Nacional nun operativo conxunto desartellaron un grupo criminal itinerante o que lle atribúen multitude de delitos de roubo e furtos de dispositivos móviles en toda Galicia. A investigación realizada no marco da denominada Operación Galaxia Aimalum, na que tamén participou o posto principal de Boiro, permitiu esclarecer uns 200 feitos delitivos. O valor total dos efectos subtraídos supera os 200.000 euros. O grupo criminal desartellado atribúenselle multitude de roubos e furtos de dispositivos móviles en toda Galicia. Actuaban de xeito itinerante por toda a comunidade. A operación denominada Galaxia Aimalum iniciouse en xuño de 2024, tras constatarse un incremento significativo de sustraccións de dispositivos de telefonía móvil de alta gama en eventos multitudinarios e celebracións populares. Las investigaciones llevadas a cabo por este equipo conjunto ha podido establecer que tenían varios pisos francos en la localidad de A Coruña, desde los cuales organizaban su modus operandi. ¿Cuál era este? Desde aquí, lo que hacían era desplazarse a las distintas fiestas patronales que había en la Comunidad Autónoma de Galicia. Podríamos contar tanto carnavales en la provincia de Orense, Ardelucus, provincia de Coruña, fiestas patronales en la costa de Coruña, donde, aprovechando las aglomeraciones y buscando un perfil de víctimas muy concreto, en este caso eran, en su gran mayoría, más del 90% mujeres, buscaban el hurto de sus dispositivos telefónicos. En el caso que alguna de estas mujeres se enfrentara con ellos, procedían a realizar el robo con violencia de dichos dispositivos. A operación, que segue aberta, permitiu a detención de 2 persoas, considerados os cabecillas desta estrutura delictiva, os que se lles imputan presuntos delitos de roubo con violencia, furto, danos informáticos, descubrimento de segredos e pertenza a grupo criminal. La actuación de este equipo conjunto ha podido o ha acabado con la detención de varios de los integrantes de este grupo criminal. Aún la operación no se encuentra cerrada, si bien podemos entender que se ha procedido a la desarticulación completa o parcial en Galicia de este grupo criminal, puesto que las detenciones que se practicaron en las distintas fechas se ha podido acreditar como los índices delincuenciales ocurridos en comparación con años anteriores se han reducido en unos casos en el 50% y en otros hasta en un 87%. As investigacións foron coordinadas polo equipo contra a ciberdelincuencia da Garda Civil da Coruña, o posto principal de Boiro e o grupo quinto da Brigada Provincial da Policía Xudicial da Policía Nacional de Lugo.
A Plataforma en Defensa da Sanidade Pública do Barbanza entrega no Concello da Pobra as máis de 3.000 sinaturas recollidas nas últimas semanas. Reclaman a Consellería de Sanidade a cobertura de todas as prazas médicas e a apertura do PAC en quenda de tarde. Tras meses de movilizacións e unha intensa campaña de recollida de sinaturas, os membros da Plataforma pola Sanidade Pública do Barbanza lograron máis de 3.300 apoios para facer chegar as súas reivindicacións á Consellería de Sanidade. Temos 3.300, que creo que son bastantes para un pobo de 9.000 e pico de habitantes, a ver, descontando os nenos e tal, pero casi todas son do pobo, hai moi pouquiñas firmas de fora. Firmamos todos o que lle pedimos e vamos a entregalas ahora mismo. Este mediodía presentaban as firmas no rexistro do Concello da Pobra, acompañadas un escrito coas súas principais demandas, entre as que destaca a apertura do PAC polas tardes e a cobertura das prazas para reducir as listas de agarda. Aquí na Pobra o que sí estamos notando e onde hai máis queixas é que temos citas para o mes de maio cando estamos en abril. Entendedes? É que chegamos ali e que nos mandan para Ribeira pola tarde, para o PAC de Ribeira, e entonces temos que ir ao PAC de Ribeira, o PAC de Ribeira está saturado, e entonces temos que ir a urgencias ao Barbanza. Ademais desta protesta, a plataforma celebrará unha concentración en Ribeira o próximo luns ás 8 da tarde para exixir melloras na atención primaria. SOS Sanidade Pública convoca para o vindeiro luns concentracións na nosa contorna. Faino coincidindo co Día Mundial da Atención Primaria. Este ano o colectivo leva a súa concentración principal a Catoira, un centro de saúde que leva moito tempo arrastrando problemas por falta de persoal. Este domingo celebrarase o Día Mundial da Atención Primaria. A plataforma SOS Sanidade Pública do Salnés trasladará para o luns os seus actos para fomentar a implicación da cidadanía e do persoal sanitario. Este ano, o acto principal vano levar a Catoira, municipio que leva tempo arrastrando problemas de falta de persoal no seu centro de saúde. Que levan xa tempo denunciando a situación que están tendo ali e como un exemplo claro que se a atención primaria tanto nas cidades ou nos grandes centros vai mal a nivel de atención aos usuarios e a nivel do persoal sanitario que ten que atender neses centros de saúde, pois isto aínda é máis grave digamos, nos povos e nas zonas rurais. Os problemas aínda son maiores. En Catoira denuncian un desmantelamento agresivo dos servizos do seu centro de saúde cun punto crítico hai xusto agora un ano. Nos agora mesmo temos a sustitución a tempo completo de unha médica de baixa, canto antes eran só 4 horas. Tivemos que loitar que fora a tempo completo. E agora loitamos porque a plaza de pediatra cúbrase e non veña unha sustitución, que tamén antes eran 4 horas e conseguimos que fora a tempo completo, 8. Pero tamén exigimos que sexan máis días. O viernes os seus rapaces de Catoira non lle é suficiente, necesitamos máis días, necesitan máis atención primaria. Ademais de en Catoira, dende SOS Sanidade alertan de problemas noutros ambulatorios da zona. Un exemplo, na maioría dos centros de saúde, solo para pedir unha cita para receitas, pois no centro de saúde, por exemplo, da Illa da Arousa, 15 días para recetas. O sea, quen pode estar 15 días sin renovar as recetas? Exemplos, aquí neste centro de saúde que temos a nosas costas, para unha analítica, para facer unha analítica, 30 días dan cita. Ao mesmo tempo denuncian que os Sergas ten guardado nun caixón dende hai 6 anos un documento con medidas para a mellora da atención primaria. Ese documento, despois de 6 anos, está feito. Leva 6 anos en poder dos Sergas e da Xunta, guardado nun caixón. O sea, saben de sobra todos os problemas que está pasando a atención primaria, a nosa sanidade, saben como solucionalos, pero miran para outro lado e siguen ca súa. A concentración en Catoira terá lugar este vindeiro luns ás 11:30 da mañá diante do centro de saúde. Levamos 40 anos entrando na túa casa, instalando os teus soños e coñecendo o teu nome. Fomos a túa tenda de confianza con outros nomes e hoxe evolucionamos para darche moito máis. Agora somos Mi Electro, mesmo equipo, mesma confianza e a experiencia de sempre coa forza dos mellores. Ven a descubrir a tecnoloxía máis avanzada co trato de toda a vida. Os de sempre, agora máis fortes que nunca. Agardámoste.
E as dependentas do comercio textil e de calzado mobilizáronse este venres en Pontevedra. Convocadas pola CIGA, esta tarde concentráronse na rúa Benito Corval para amosar o seu rexeitamento ao convenio estatal coñecido como ARTE, que se está a negociar en Madrid. Aseguran que o paso do convenio actual da provincia de Pontevedra ao estatal suporía unha perda de preto de 2.000 euros ao ano para as dependentas e o retroceso en dereitos relacionados coa conciliación e a saúde laboral. Por iso reclaman que Galicia quede fora deste novo convenio ARTE. Actualmente xa existe un preacordo asinado en Madrid entre a Asociación de Retail Textil e Calzado, patronal que agrupa a firmas como Inditex, Mango, H&M ou Cortefiel e Comisións Obreiras. Tamén está prevista unha nova xuntanza. A de hoxe foi a primeira movilización. O vindeiro venres, o día 17, as dependentas están convocadas a unha nova xornada de folga, desta volta en todo o territorio galego. A Xunta cederá o contrato das obras de humanización de Palmeira a outra empresa. Toma esta medida ante a imposibilidade da adxudicataria de continuar cos traballos polas graves dificultades económicas que atravesa. As obras de humanización da travesía de Palmeira en Ribeira, iniciadas hai un ano, levan semanas paradas. A empresa adxudicataria presenta problemas de viabilidade económica que lle impiden continuar coa execución dos traballos, polo que a Consellería de Vivenda e Infraestructuras cederá o contrato a outra firma que se fará cargo do proxecto de xeito inminente. Finalmente, pois a empresa non pode facerse cargo do que é o remate da infraestructura, pois por problemas de viabilidade económica. Polo tanto, pois, tanto no día de onte estivemos pois coa conselleira de Infraestructuras falando durante todo o día, coa directora da AXI, con María Deza, a quen agradezo pois o seu compromiso e a súa axilidade neste tema no que pois se involucraron pola importancia que ten non só para o Concello de Ribeira, sino tamén para a parroquia de Palmeira, que neste momento pois está nun dos tramos pois onde máis veciñanza e negocios pois tamén afectados se ven. Polo tanto, no día de hoxe pois xa sabemos que esa obra vai a ser cedida a outra empresa por parte da actual, unha empresa pois que xa está facendo as súas xestións na notaría para poder coller esa obra e tamén preparando ese contrato coa Xunta de Galicia para poder seguir facendo a infraestructura. As xestións conxuntas que están a desenvolver a Administración Autonómica e o Concello teñen por obxectivo axilizar o máximo posible o procedemento para a cesión do contrato, de xeito que se poida manter os prazos de execución. Tamén se están preparando os equipos para poñer a punto pois aos traballadores no momento de que todos os documentos estén firmados e que na maior brevidade pois se poidan retomar os traballos a cargo da nova empresa. Polo tanto, nós queremos pois agradecer a celeridade coa que se traballou en poñer solución a este problema e tamén pois pedir disculpas de algún xeito pois á veciñanza que isto lle poida causar un problema, pero efectivamente pois son temas alleos á xestión municipal, un problema de unha empresa privada e que, polo tanto, pois o que buscamos foi a maior celeridade para poder solucionalo e, de logo, pois tamén pedir un pouquiño de paciencia para que as obras se poidan retomar, como digo, a maior brevidade. Eu espero que así sexa, estaremos, pois, como estuvemos ata o de agora, vixiantes e vixiando pois que cada un dos días que pasa sexa o mínimo posible para que se retomen estas obras. Se a actuación non experimenta novas demoras, a travesía debería entrar en servizo este mesmo verán. E a Consellería do Mar investirá 650.000 euros nunha serie de melloras nos portos de Muros e Esteiro. Neste último xa está contratada a mellora da rampla de descarga por 215.000 euros. As obras comezarán nas vindeiras semanas para mellorar a operatividade do porto, así como as condicións de traballo dos seus usuarios. No que respecta ao peirao de Muros, acometerase a renovación integral do pavimento de madeira dos pantaláns para embarcacións mexilloeiras. Este proxecto, en fase de licitación, vense sumar ás obras de reconstrución do peirao interior que xa se atopan en execución. Contan cun investimento de máis de 360.000 euros e a súa finalización está prevista para o mes de maio.
E xa falta menos para que a comunidade educativa do Colexio San Clemente en Caldas vexa rematadas as obras de reforma que se están a executar no centro. Este venres visitou as instalacións o delegado da Xunta en Pontevedra. Agustín Reguera asegurou que os traballos están a piques de finalizar despois dunha actuación que roldou os 440.000 euros de orzamento. As obras contemplaron a mellora do illamento térmico mediante o recheo da cámara de aire da fachada con perlas de EPS, a sustitución da cuberta actual por unha nova de panel sándwich de poliuretano, así como o illamento do baixo cuberta e do falso teito do comedor con la de roca. Tamén se renovaron as fiestras, maioritariamente no primeiro andar, colocando unhas novas con caixas de persiana compactas e lamasilladas con poliuretano. Xa no interior mudáronse os falsos teitos da primeira planta e do aseo de profesores da baixa por uns acústicos rexistrables, instaláronse luminarias LED con detectores de movimento e unha bomba de calor aerotérmica no comedor. A actuación incluiu tamén a reforma integral dos aseos de profesores, traballos de pintura e de pulido do pavimento, a colocación dun tabique móvil acústico entre a biblioteca e a aula contigua e o esmaltado da estructura metálica do soportal entre o edificio principal e o comedor. E os gran beneficiados aquí, pois, principalmente vai a ser o noso alumnado, as nosas familias, o profesorado que aquí traballamos, co cual, é dicir, espero que isto sexa, diríamos, pois, un avance, diríamos, no día a día para nós e que, evidentemente, nestes momentos, pois, hubo algúns atrancos a veces que foron xurdindo, pero se lle vai dando a resposta sempre. É unha reforma importante onde a Xunta ven de invertir máis de 400.000 euros, sobre 440.000 euros, e esperamos que, bueno, que con esta reforma tanto alumnado como profesorado pois estén en mellores condiciones para impartir a ensinanza. O Concello de Vilagarcía tilda de cordial e productiva reunión con todos os grupos municipais para presentarlles o proxecto do novo Plan Xeral de Ordenación Municipal. O equipo redactor, dirixido por Alfonso Botana, explicou as claves do documento dimensionado para abordar as necesidades dunha poboación superior aos 40.000 habitantes e co obxectivo de planificar o crecemento ordenado da cidade nos vindeiros 20 anos. Con esta finalidade propón o desenvolvemento de solo que permitirá a creación de 7.800 novas vivendas e incrementar un 150% a superficie verde no municipio. Outro dos aspectos a destacar é o relativo ás vivendas de uso turístico. O novo Pexón regularía a súa actividade permitíndoas en edificios dedicados en exclusiva a este fin, en plantas baixas e en primeiros pisos, sempre que nos baixos non haxa vivenda ordinaria. Dende a oposición, o PP celebra que haxa movimento, pero din que non se confían porque apuntan nos últimos 11 anos de goberno de Alberto Varela o Pexón estivo paralizado. Unha das principais preocupacións do BNG é a pertinencia de case duplicar as zonas verdes, sobre todo na contorna de augas superficiais. Esquerda Unida, entre tanto, considera a reunión altamente decepcionante porque entenden que no mellor dos casos o novo plan de urbanismo non se aprobaría ata 2030. Bueno, e a volta da publicidade, entre outros asuntos, intentaremos adiviñar a ver que leva esa triempanada de Panaderías Acuña e tamén intentaremos botarlle o dente os petiscos da food truck da Deputación, o sabor das Rías Baixas. Pois xa estamos de volta aquí nas Novas, en Canal Rías Baixas. Ata 900 colectivos optan a conseguir algunha achega dos plans de acción comunitaria da Deputación de Pontevedra. Este venres, o presidente provincial destacou o éxito desta nova convocatoria que rexistrou máis de 400 solicitudes para comunidades de auga, 100 para regularizar traídas e 350 para asociacións veciñais e de mulleres rurais. Segundo Luis López, nestes 3 anos mobilizáronse 11,4 millóns de euros para estes colectivos. O movemento asociativo viña de estar completamente esquecido e abandonado e agora a Deputación de Pontevedra é a casa das asociacións e así o entenden e así o asinten co apoio que estamos a realizar. Así que, xa digo, 3 anos de estreita cooperación co movemento veciñal que se traduce nun investimento a día de hoxe de 11,4 millóns de euros, unha cifra que vai ir a máis.
porque con este volumen de solicitudes está claro que necesita outro esforzo, outro apoio máximo a este colectivo, porque é unha prioridade para nós. E a Deputación de Pontevedra busca a certificación Starlight para os castelos de Soutomaior e Sobroso, un distintivo que recoñece a calidade do ceo nocturno e a súa protección, e co que a Administración Provincial busca consolidar unha oferta turística vinculada ao astroturismo. A primeira oportunidade para afianzarse neste eido será o vindeiro 12 de agosto, coas Rías Baixas como un dos mellores lugares do mundo para observar a eclipse solar que se vai producir. Para artellar toda a proposta, a Deputación creou o produto Baixo o Ceo das Rías Baixas, o que quere tamén incorporar o sector turístico. O proxecto Baixo o Ceo das Rías Baixas, impulsado pola Deputación de Pontevedra, continúa enchéndose de contido. A iniciativa que busca converter esta zona nun dos mellores lugares do mundo para observar o eclipse solar do vindeiro 12 de agosto quere facer deste fenómeno unha experiencia turística. Ser, como son as Rías Baixas, un lugar privilexiado para o visionar deste eclipse, conleva tamén un esforzo por parte da Diputación de Planificación e Divulgación, primeiro cos axentes e logo cos turistas e os cidadáns. E niso estamos. Para conseguilo, a Deputación quere contar coa complicidade do sector turístico. Así, os días 20 e 30 de abril celebraránse unhas xornadas formativas pro persoal, co obxectivo de garantir unha planificación ordenada do día do eclipse. Da man da Fundación Ceo, o vindeiro 20 e 30 de abril, imos organizar unha xornada formativa co sector e os técnicos do turismo para avanzar na xestión ordenada do turismo dese día. Imos a falar de seguridade, daremos información rigurosa sobre o emprego das gafas ou momentos claves do eclipse, entre outros. Para este día, a Deputación creará unha rede de puntos de observación repartidos pola provincia. Ademais, buscará a implicación do sector hoteleiro e os campings. Analizaremos cos propietarios dos hotéis, dos hostais e campings da provincia cuestións tan básicas pero esenciais como a posibilidade de organizar o visionado dentro dos seus xardíns, se os teñen, ou de espazos destes establecementos que provoque automáticamente que poidan disfrutar do eclipse, pero que non colapse os puntos de observación que hai habilitados en cada un dos concellos. A intención do Goberno provincial é afianzar as Rías Baixas como destino dentro do astroturismo. Por iso xa traballan para conseguir a certificación Starlight para os castelos de Soutomaior e Sobroso, distintivo que recoñece a calidade do ceo nocturno e a súa protección. Punto de observación do ceo e firmamento mesturando ciencia e turismo. En ambos castelos imos celebrar 2 eventos de observación o 12 de agosto, pero queremos que a pegada do eclipse perdure no tempo, e que se converta para sempre en puntos de observación do astroturismo e con elo nos axude a que as Rías Baixas sigan sendo un punto de referencia e líder en oferta de calidade a todos os que veñen ás Rías Baixas. Ademais, López explicou que se están a elaborar materiais informativos que se distribuirán nas oficinas de turismo da provincia. E o sabor das Rías Baixas chega a Vilanova. A campaña da Deputación de Pontevedra promociona dende este venres a gastronomía da provincia na Praza dos Olmos. Alí estará instalada ata o domingo a food truck onde a veciñanza e visitantes poden achegarse para degustar petiscos inspirados en festas gastronómicas e produtos típicos das Rías Baixas. Unha proposta que, como non podía ser de outro xeito, daralle nesta ocasión un protagonismo especial ao mexillón, un dos produtos máis emblemáticos do municipio vilanovés. Este venres á mañá, a furgoneta gastronómica da Deputación xa abriu as súas portas, recibindo os primeiros visitantes. Por ali tamén pasaron os deputados Javier Tourís e Jesús Vázquez Almuiña. Xunto co alcalde de Vilanova, destacaron a importancia de promocionar os produtos de proximidade e representativos da provincia, que son un gran reclamo para turistas e peregrinos. Ahora vamos a degustar esta gran gastronomía que temos nas Rías Baixas, en calquera dos 61 concellos que vai a visitar esta food truck, como ben di
o sabor das Rías Baixas en cada concello. Neste caso, hoxe vamos a degustar produtos típicos de Vilanova, das nosas festas, como é a festa do Mexillón e do Berberecho. O sea, que invitar a todo o mundo a pasar estes 3 días por aquí, a degustar. Invitar a todo el mundo que deguste nuestra gastronomía, que es el caso principal de nuestra reunión, y a todos los demás, entre ellos todos los peregrinos que vienen vía Bayona, pues que nos hagan una visita y que se echen aquí unos días, que somos un pueblo acogedor y un pueblo donde todo el mundo es bienvenido. Noia Histórica dá benvida a primavera cunha campaña comercial para animar as vendas ata finais de abril. Repartirán 40 cadeiras de praia entre os clientes que xunten un mínimo de 5 tickets de compra por valor de 120 euros. Uns 80 establecementos participarán na campaña Ola Primavera que vende poñer en marcha Noia Histórica. Desta volta non haberá sorteos, senón que os clientes que xunten 120 euros en compras cun mínimo de 5 tickets recibirán unha destas cadeiras de praia como agasallo directo. Y este año comprar en el comercio local tiene premio, un premio directo y dado que el tiempo nos acompaña vamos a sortear, sorteo no, más bien es un premio directo con los vales de compra que se junte la gente y serían estas sillas de playa. ¿Cómo se pueden conseguir estas sillas de playa? Pues hay que juntar un mínimo de 5 tickets de diferentes establecimientos y con un importe mínimo de 120 euros. Junto con esto entregamos directamente las sillas de playa. O Concello de Noia colabora con esta iniciativa que contribúe a poñer en valor un tecido comercial cada vez máis puxante que sitúa a vila á cabeza da comarca. E Noia Histórica sempre facendo unha labor inmillorable e sempre innovando e creando promocións e accións que permitan que ese comercio vaya adiante. A veces unha labor non o suficientemente reconocida, pero unha vez máis aí están e aí estamos nós apoiando. Sabemos todos a situación que vive o comercio local, sabemos todos o que significa o comercio local, non só para Noia, sino para a comarca e para outras vilas como pode ser Noia. Estamos traballando intensamente en apoialo, tuvemos o ano pasado unha magnífica campaña a través da Diputación de apoio ao comercio local, que sin ningún tipo de duda se vai a ver repetida este ano. Fomos punteiros, fomos o concello que máis usou este bono e seguro que este ano volveremos a estar cando menos na cabeza. Eso é debido a un traballo, o traballo que fai o concello e o traballo que fai sobre todo Noia Histórica e os seus asociados e o comercio de Noia. Este domingo instalarase un posto informativo na Praza do Cantón para informar da campaña que se desenvolverá ata o 30 de abril e que contempla tamén a realización de 25 vídeos de moda das tendas asociadas. Esta fin de semana o comercio de pollo leva o seu xénero á seca. Esta tarde abriu a carpa do Pollo Mostra, feira multisectorial e de vehículos de ocasión que cumpre a súa terceira edición. Participan preto de 40 comercios da vila e da súa contorna. Desde o Concello, pois para nós é unha satisfacción pois este ano poder decir que colgamos o cartel de completo, donde foron ocupados os 100% dos stands, e invitar tanto os visitantes como os veciños do noso Concello a que veñan a carpa de Pollo Mostra, que van a encontrar produtos de calidade a uns precios moi razoables, ademais de ser unha feira multisectorial que vai a contribuir a liquidar moitos dos produtos, tamén sirve para mostrar o que temos no noso Concello. E de alguna maneira, pois esas persoas que antes de facer unha compra queiran saber se o teñen ou non no seu concello, pois é unha oportunidade pois para iso, é dicir, para saber o que se pode encontrar en Pollo. É unha aposta clara que fan pois o concello e a asociación polo comercio local. Desde a Xunta de Galicia, ademais, é unha aposta clara que temos e decidida tamén desde a Xunta de apoio ao comercio local e, polo tanto, creo que entra dentro do que a Xunta non ten decidido durante estes anos. E eu creo que o comercio local non só é economía e dinamismo, sino que fomenta as relacións sociais e fan pobo. Por lo tanto, desde a Xunta de Galicia, todo o noso apoio a este tipo de eventos.
Os visitantes poderán atopar ata o domingo unha ampla oferta de produtos de moda, alimentación, decoración, complementos, xardinería e mesmo vehículos. Durante os 3 días o cliente atopará unha ampla oferta de produtos en espazos cómodos e amplos e incluso disporá de probadores. A exposición de vehículos estará no exterior da carpa. O obxectivo, apuntan os organizadores, é contribuir á liquidación de restos de tempada, facilitar a captación de novos clientes e aumentar a calidade do comercio local. A entrada, apoio mostra e de balde. O sábado o horario será de 11 da mañá a 2 da tarde e de 4 da tarde a 10 da noite. E o domingo de 11 a 2 e de 4 a 9. Unha triempanada para conmemorar a gran final das Series Mundiais de Triatlón que Pontevedra acollerá este ano. É o produto no que está a traballar unha das empresas colaboradoras da organización da cita, Panaderías Acuña. Será unha edición limitada que só estará disponible durante a semana das probas deportivas. A gran final das Series Mundiais de Triatlón que Pontevedra acollerá este mes de setembro contará coa súa propia empanada. E a iniciativa na que traballa a Panadería Acuña, unha das empresas que colaboran na organización do evento. Estamos pensando en facer unha triempanada. Queremos que durante o evento deste ano do triatlón, eses días, esa semana, pois imos que ter unha edición limitada, especial e de momento secreta Queremos que en base a moita proteína para que eses deportistas pois recupérense ben. A receita é secreta, pero sí sabemos que será unha edición limitada e especial que só se poderá probar durante a semana na que se celebre o triatlón. Unha iniciativa coa que a empresa quere manifestar o seu apoio para que Pontevedra siga acollendo estes eventos. Estes eventos deportivos pois realzan a cidade, realzan moitísimo Pontevedra, é un escaparate mundial para todos, e iso é moi importante iso que as entidades todas que colaboren con estes eventos, que xa che digo isto, pois ao final a hostelería pois agradece moitísimo. Hoxe o alcalde pontevedrés quixo agradecer este apoio, dende o obradoiro que a empresa Tecnopolígono de Barro destacou a importancia do respaldo do tecido empresarial local ao deporte. Para agradecer e ademais unha cuestión que creo que é moi importante para Pontevedra, que é a colaboración das empresas de Pontevedra, de moitas empresas de Pontevedra, pero tamén especialmente de Panaderías Acuña, coa realización de eventos deportivos, de agasallos aos que nos visitan, e que son peza fundamental para que a organización dos eventos sea un éxito. Esta gran final das Series Mundiais de Triatlón desenvolverase en Pontevedra entre os días 23 e 27 de setembro. Está previsto que cheguen á cidade ao redor de 20.000 persoas entre deportistas e acompañantes. A Xunta Local da Asociación Española contra o Cancro de Ribeira celebrará o vindeiro 16 de abril a súa tradicional Cea Solidaria. Na cita, na que se contará con máis de 500 asistentes, vaise homenaxear o deportista local Juan Luis Martínez, a Asociación Cultural Barbantia e o doutor Luis Ángel León. A Xunta Local da Asociación Española contra o Cancro de Ribeira presentou este mediodía a súa tradicional Cea Solidaria, que terá lugar o vindeiro sábado 18 de abril. Na cita na que se contará con máis de 500 asistentes, homenaxearase o deportista local Juan Luis Martínez, a Asociación Cultural Barbantia e o doutor Luis Ángel León. Para Juan Luis Martínez Queiruga, cuxo que facer no eido deportivo ao longo destos 30 anos trascendeu máis alá de Ribeira e fixo do Club Natural Sport un exemplo de elite deportiva a nivel nacional e internacional. E logo outro galardón é para a Asociación Cultural Barbantia, polo seu bo facer na democratización do coñecemento, elevando a nosa comarca a un novo modelo cultural. Dende o Concello que colabora coa iniciativa destacaron a importancia desta cita, cun fin totalmente solidario, que busca recadar a maior cantidade de fondos posibles para a entidade e poder seguir así co financiamento das súas actividades e tamén para a investigación de enfermidade. Un encuentro claramente con componente solidario. Invito a toda a ciudadanía a formar parte deste evento e como concelleiro de Sanidade agradecer tamén a la Junta Local en esta labor de la lucha contra el cáncer y en el apoyo a pacientes y en el apoyo
a las familias. Pues el dinamismo de esta asociación, como todos los que nos estén escuchando, sabemos que va mucho más allá. Campañas informativas que se realizan durante todo el año, campañas de concienciación y todo lo que sea bienvenido y necesario para apuntar, lo que decía yo al principio de mi intervención, para conseguir pues, uno de los objetivos que se buscan, que es el 70% de supervivencia en el cáncer en el 2030. Na Cea Solidaria, que chega este ano a súa 15ª edición, a Xunta Local da Asociación Española contra o Cancro de Ribeira agarda recadar uns 14.000 euros, unha cantidade semellante á de edición anterior. Uns 250 mozos e mozas de Vilagarcía, Cambados, Ailla, Vilanova e Rianxo participaron este venres no Panos Brancos contra a Droga. Trátase dunha iniciativa da Fundación Galega contra o Narcotráfico que busca traer a rapazada cara a hábitos de vida saudables. Neste caso, fomentando deportes como o baloncesto, o atletismo ou o voleibol. Trátase dunha das actividades máis emblemáticas da Fundación Galega contra o Narcotráfico e que un ano máis volveu espertar o interese da mocidade do Salnesio Barbanza. Falamos do torneo Panos Brancos contra a Droga, que este venres reuniu en Vilagarcía rapazada deste concello e de Cambados, Ailla, Vilanova e Rianxo. A verdade é que a idea é pasar unha mañán de convivencia, de amizade, de deporte, agradable, con un tempo espléndido que estamos disfrutando, e fomentar o obxectivo último. O primeiro é fomentar o deporte como actividade de ocio saudable, é dicir, pasalo ben, divertirse. E o deporte é unha boa ferramenta para eses obxectivos, mesturando benestar, saúde e lecer. Neste torneo houbo tempo pro baloncesto, o atletismo, o voleibol e o fútbol. Practicar o deporte en xeral, nos na Fundación estamos convencidos de que é tremendamente útil, nos fai mellores persoas e ademais está científicamente demostrado que é unha actividade que sirve de factor de protección fronte a adiccións, consumos abusivos, etc. Unha iniciativa que ademais fai que a rapazada reflexione sobre o mundo das drogas nunhas idades especialmente delicadas. Bueno, unha das cousas que convén salientar precisamente é o feito de que alguén que fai o seu deporte, que practica o seu deporte, sexa cal sexa, seguro que está moito máis lonxe de consumos, e alguén que ten que xogar mañán ou que ten que levantarse para entrenar, sexa cal sexa o deporte, se coidará para facelo ben, para rendir adecuadamente, en consecuencia terá uns hábitos máis saudables. Con todo, dende a Fundación Galega contra o Narcotráfico amosan a súa preocupación co coqueteo dos mozos e mozas de entre 12 e 18 anos con certas substancias, en especial o cannabis. O problema do cannabis é, ademais do dano que fai a sustancia, é que está rodeado de un halo de que non fai dano, de que é inocua, de que é incluso terapéutica, vale? Cando nada máis lonxe da realidade, non? E alertan da desinformación e bulos sobre cuestións terapéuticas vencelladas a esta droga. En a súa aposta por favorecer a conciliación, o Concello da Pobra volverá a poñer en marcha este verán o programa Móvete. Tan pronto se publiquen as bases no Boletín Oficial da provincia, o Concello da Pobra abrirá o prazo para inscribirse no Obradoiro Móvete que se desenvolverá durante o verán. Haberá 4 quendas que darán cobertura a todos os períodos non lectivos para favorecer a conciliación das familias ao tempo que os nenos reciben formación en valores dun xeito lúdico. É unha iniciativa coa que queremos dar resposta á necesidade que teñen as familias de conciliar a vida laboral e familiar. Sabemos que cando remata o curso escolar non sempre é doado organizar o cuidado dos nenos e das nenas, por iso poñemos en marcha este obradoiro que se desenvolverá no Centro Salustiano Reieiras. Está destinado a nenos e nenas de entre 3 e 12 anos. Ademais de facilitar a conciliación, estes nenos e nenas poderán disfrutar de diferentes actividades lúdicas actividades baseadas en valores de igualdade, respeto e convivencia. Tamén contaremos co servicio de madruga e comedor para aquelas familias que o poidan necesitar. As cotas veñen fixadas pola normativa de prezos públicos, sendo de 70 euros por cada mes e 15 euros nos períodos de xuño e setembro. Haberá ademais bonificacións para segundo irmán, reducindo o custo a metade, e de balde a partir do terceiro. Se establecen 4 períodos, o primeiro deles vai dende o 22 de xuño ata o 30 de xuño, o segundo período dende o 1 ao 31 de xullo,
o terceiro dende o 1 ao 31 de agosto e o cuarto é o que corresponde co período non lectivo de setembro, que vai dende o 1 de setembro ata o día laboral anterior ao inicio das clases. Os importes que se establecen son os que se establecen en normativa de prezo público e de 70 euros para os meses de xullo e agosto por mes e persoa, e para os períodos non lectivos é de 15 euros por persoa e período. As familias interesadas dispoñen de prazo ata o 5 de maio para realizar a inscripción, ben a través da sede electrónica ou na oficina de rexistro do Concello. O día 19 publicarase a listaxe provisional e os admitidos deberán efectuar o pagamento ata o 27 de maio. A lista definitiva publicarase o 10 de xuño. Estamos de novo en Ribeira. Ali este xoves presentaban a novela gráfica A tese de Margot de Albaceide e Óscar Losada. No acto que se celebrou no Centro Cultural Lustres Rivas participou, ademais dos autores, a concelleira de Educación e Promoción da Lingua, Nucha Brión. Trátase dunha obra pertencente ao xénero biográfico que permite achegarse á vida e traxectoria da filóloga alemá Margot Sponer, investigadora en lingua galega de comezos do século XX. É día grande pros maiores de Boiro, que este venres gozaron do xantar de confraternidade que cada ano celebra o Concello para honrar os veciños de maior idade que tanto contribuíron á sociedade. A xuntanza tivo lugar no pabillón de Barraña, que case quedou pequeno para acoller os máis de 500 asistentes que degustaron un menú servido polo restaurante Chicolino. Ademais de numerosas autoridades locais e de toda a comarca, o encontro contou tamén coa presenza da deputada responsable de Servizos Sociais na Deputación da Coruña, Mar García, e o xerente do Consorcio Galego de Igualdade e Benestar da Xunta, Perfecto Rodríguez. E falamos agora de motor. Acaban de presentar en Noia unha nova edición, a 40 edición xa do Rally de Noia. A cita, unha das máis enlleiras das que se celebran en Galicia, terá lugar os días 17 e 18 deste mes. Na proba participarán uns 140 equipos. Noia prepárase xa para acoller a 40 edición do Rally de Noia. A cita será a seguinte fin de semana, o 17 e 18 de abril. Na presentación oficial da proba, a segunda do Campeonato Galego da Especialidade, tomaron parte, ademais dos membros da organización, a Escudería Berberecho, representantes dos distintos concellos polos que discorre a proba, que destacaron a importancia desta cita, nunha edición ademais especial, cargada de emoción e espectacularidade. Eu creo que é a proba deportiva máis importante da comarca, agora incluso vai máis alá da nosa comarca e proba no Concello de Brión, por exemplo, e tanto en participación como en intensidade deportiva, creo que é un evento dos que espera toda a ciudadanía sempre polo Rally de Noia. E deste sempre da vosa man e o voso lado o Concello para o que faga falta, vale? O sea que contade con nós para calquer batalla que haxa que librar para defender o Rally de Noia e unha proba tan importante como esta. Na edición deste ano participarán uns 140 pilotos. O arranque da proba, que será o venres 17 ás 8:30 da tarde dende o Parque Pechado de la Barta, presenta este ano grandes novidades. Este ano hai varias novedades, a máis importante, pois, bueno, en tema deportivo é o cambio de formato, que vamos a pasar a ser a 3 tramos a doble pasada, cambiando, en vez de 4 a doble pasado, como solía ser, pois pasamos de 3 a doble. Bueno, é outro cambio para nós moi importante, é o cambio de directiva, que collemos esta escudería un pequeno grupo de amigos con máis ganas e ilusión que coñecementos, me parece, pero con moita ilusión. Estamos facendo, bueno, quitándonos horas de sono, de familia, de todo, para levar adiante este rally. Coñecida a ausencia de Víctor Senra por motivos de saúde, Daniel Verdomás, Alberto Meira ou Iago Camaño parten como principais favoritos a levarse o triunfo nesta edición. Dende a organización quixeron agradecer tamén a colaboración dos distintos concellos polos que discorre a proba, así como tamén as distintas empresas e negocios que co seu apoio fan posible poder levar adiante un acontecemento deportivo de tal magnitude.
E saiban tamén que Pontevedra será o escenario das finais galegas júnior e sénior masculinas de voleibol. As citas desenvolveránse no pabellón multiusos da Xunqueira. Os partidos de categoría júnior serán xa este sábado con enfrontamentos entre o Oleiros e o Boiro ás 10 da mañá e o Santiago fronte ao Vigo ás 12. A final será ás 6:30 da tarde. En canto os encontros da categoría sénior serán o domingo día 19. Termos as finais dos campeonatos galegos na nosa cidade, que veñan clubes de toda Galiza que disfruten da práctica deportiva, pero que tamén pois pasen un día en Pontevedra, pois é beneficioso. O Concello Pontevedra é un sitio que por unha cosa ou por outra volvemos, encantadísimos de estar aquí porque al final el año pasado hicimos 2 finales, este año vamos a hacer otras 2 y estamos encantados de la labor que está haciendo el Club Voleibol Pontevedra porque al final se ve reflejado en el número de licencias, se ve reflejado en técnicos en la selección gallega, jugadores en la selección gallega y este tipo de eventos, traerlos a Pontevedra, pues refuerzan un poco más ese poder que está sacando el club en la ciudad y que nos encanta porque están haciendo las cosas muy bien. Animarvos a todos a participar neste evento, tanto este sábado como preámbulo para ver un voleibol bonito da categoría junior masculina e despois o domingo 19 tamén no pabillón multiusos para animar e apoiar sobre todo a estes rapaces loitadores que grazas a eles son o exemplo para que a base siga para diante. Pois así rematamos, pero seguimos en canalriasbaixas.com e tamén nas redes sociais, como sempre. Graciñas por estaren aí, pasen boa fin de semana.